Hay un americano en la mesa.
fuerte aplauso para Francés, con magnífica actuación de José. Bueno, vaya tarde que levamos. Como podemos comprobarnos a riqueza da nosa música e das nosas vestimentas, como podemos comprobar ao longo desta tarde, tanto de Froles como de Cespés e os outros grupos que participan. Podemos comprobar a diversidade de traxes, de roupa e, como non, a diversidade e a riqueza da nosa tradición e tanto da nosa música, tanto con os nosos instrumentos reis, como pode ser a gaita e a súa percusión, como a nosa magnífica e o noso legado que é a tradición oral. Hoxe, Cespés e outros grupos que tendremos hoxe aquí nos está mostrando tamén esa tradición oral e cantada que pasa de xeracións e que sempre é a nosa riqueza e que debemos de deixar o noso legado como nos deixaron os grandes nosos antepasados e grandes músicos. Bueno, imos continuar esta tarde e agora vamos seguir con un grupo que ven do Carballal, que son a Asociación Cultural O Coto. O primeiro que me gustaría recoñecer o agradecemento a todos vos por estar aquí, porque os vosos aplausos enchenos de orgullo e porque a vosa é outra forma de defender a cultura deste país. Por tanto, moitísimas grazas. Fixemos unha escolla de 5 pezas. Temos unha diversidade, unha cantidad de grupos extraordinaria que famos unha labor incalculable que non ten precio. Bueno, vamos a entregar entón facer o acto protocolario de diplomas dos grupos participantes, entón que se vayan preparando unha...
comezar a jornada folclórica de hoxe, nesta hermosa tarde de televisión. Temos o grupo na casa, Miñeiras do Centro Cultural de Valadares, acompañado do grupo de gaitas Ato Eluso. Un forte aplauso para os anfitrións.